pasar algo, verdad? Estamos moi encima do tempo porque só non podemos estar porque despois ven un grupo maravilloso, pero bueno, vamos a facer unha excepción e vamos a cantar a lágrima de Amalia Rodríguez.
Sevilla, Diego Pérez Castro, no contrabaixo. Maravilloso, Piño Saborido, nas percusións. Grazas, de verdade, porque xa é un esforzo, un día de semana que mañá temos que, bueno, teñen que traballar, teñen que madrugar, xa é un esforzo estar aquí, pero por riba estar unha hora e media de pé é un dobre esforzo. Moitísimas gracias. Quero tamén agradecer e dar un aplauso, pedir un aplauso para este equipazo de son e luces maravilloso, por favor, e aos técnicos todos. Están enrollados nos móviles e non se enteran. Moitas gracias, de verdade. Nada, vamos a despedirnos de todos ustedes. Como sempre, eu síntome, o dixen esta mañá ou onte, se non me lembro, nunha emisora de radio, o dixen que me sinto profeta nesta terra, que non é a miña de nacemento, pero si é a miña de adopción. Así que estou moitísimo agradecida a todos vostedes e todos os amigos que viñeron, que son, bueno, moitísimos, e non podo dicir un por un, así que moitas gracias. Gracias. E moitas gracias a estes maravillosos músicos que me acompañaron aquí. Filipe, Piño Saborido, Diego Pérez Castro, Xosé Salgado e Alex Salgado, son a miña familia. Moitas gracias. Vamos co Ferreiro, todos con esos aplausos, con esas palmas, ao ritmo de Quiños. Vamos lá.
Moitas gracias. Vou a chamar aquí a Xavier. Ven aquí, Xavier. Antes non presentei a Xavier Vaz, o pianista, así que un aplauso para Xavier. Non sei se temos 3 minutinhos para cantar a esta xente toda o sacristán antes de marchar. Eu sei que outro grupo